con xerga artística. Así soa o título da gala solidaria coa que Hipócrita Teatro celebra este sábado os seus 15 anos de vida. 15 anos de moita merda son o traballo de moita xente que pasou pola nosa asociación, que de forma voluntaria puxo o seu esforzo para facer actividades. O festival, que conta co apoio da Deputación, é unha satisfacción e un orgullo estar aquí apoiando este traballo, porque tamén hai que explicar que non é unha gala calquera. A finalidade desta gala é a solidaridade. terá lugar no Gustavo Freire e contará coa actuación de artistas como Mago Teto, as compañías de teatro Carta de Ajuste Matapiollos ou o fantástico mundo del retrete de Dorian Gray, unha compañía que leva percorrido cos seus títeres e obxetos máis de 10 países. A recadación das entradas a 10 euros de prezo irán íntegras á Asociación de Nais e Pais Afectados por parálise cerebral da provincia de Lugo. Todos os beneficios serán para seguir aumentando as nosas terapias cos nenos, seguir dando programas de rehabilitación e cada día mellorar un poquinho máis a calidade de vida dos nosos socios. Entendemos que o teatro é tamén unha ferramenta social, non só cultural, entón, na medida tamén das nosas posibilidades, xa dende o noso nacemento, tratamos de colaborar con colectivos que traballasen no ámbito social e de apoiar todas as causas xustas que podíamos. Solidaridade e cultura nun espectáculo no que tamén se entregarán os sextos hipopremios que recoñecen os espectáculos máis valorados polo público de local Hipócrita.